En Ribadumia había moitas ganas de volver brindar. Tras dous anos condicionados pola pandemia, a festa do Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas volve e faino por todo o alto. Esta mañá, como manda a tradición, o viño manchou por fin a cunca no pistoletazo de saída dunha 49ª edición que se agarda tan multitudinaria como exitosa. O que queremos é precisamente poñer en valor esta festa. Queremos darlle ese impulso que durante estes dous anos non puidemos, e é certo que o ano pasado nomeamos valedores, pero tampouco se pudo facer moito máis. Este ano pois volvemos totalmente á normalidade. Queremos que a 49 edición traballar para que nos chamaban hoxe estes días xente de Asturias, xente de Madrid que queren vir a esta festa, que queren disfrutar desta festa, se leven a mellor imaxe posible. A volta ao grande da festa, entre o 2 e 5 de xuño, suporá tamén o regreso a Ribadumia das grandes orquestras do país. O Combo, a Panamá ou a Panorama son só algúns dos nomes propios que amenizarán este ano Tinto. Candaelas, un concerto de Roi Casal. Que o sábado, ás 8:30 da tarde, vamos a ter tamén a Roi Casal na Plaza do Concello. Por lo tanto, eu creo que con todo isto, pois o que vamos a facer pois é un... Eu creo que un evento, eu creo que vamos a recuperar, xa digo, todo perdido, e polo tanto, o que queremos é disfrutar, que a xente salga moi contenta deste concello con toda esta festa. A Adega Lucio foi este ano a anfitrioa para a posta de longo destes festexos, un evento que, como sempre, terá na xornada do sábado día grande, co xantar e o anuncio do viño gañador deste ano. O sábado temos a cata final tamén, na que se van a seleccionar pois os mellores viños, non? E sobre todo aquel mellor viño, tanto do viño tinto do Salnés como das variedades autóctonas. E despois o xantar, que volvemos a recuperalo. Ademais, este ano o Concello vai instalar na festa un punto morado para previr calquera tipo de situación violenta ou agresión que se puidese producir no transcurso do evento.